A Liga Galega de Traiñas deixou esta fin de semana a vitoria e chapela na categoría femenina e de Samir na masculina. Sen embargo, os dous equipos de Cabo da Cruz proclamaronse onte campións da bandeira de deputación. Esta fin de semana de Traiñas foi intensa nas súas competicións. A oitava xornada da Liga Galega de Traiñas femenina trasladouse por primeira vez fora de Galicia coa disputa da bandeira femenina Princesa de Asturias. Foi unha proba moi rifada na que loitaron polo triunfo final as embarcacións de Chapela e Cabo da Cruz. A vitoria foise para Chapela Wofko, que cruzou a meta con 15 segundos de vantaxe sobre as boirenses. Completou o podio Tirán Pereira, seguido de Mugardos e Castropol. Ribeira entrou en sexta posición por diante de Riancho, Puebla e Salgado Perillo. Tras esta proba, Cabo da Cruz segue liderando a clasificación, aínda que xa so vantaxe a Chapela en dous puntos. Rianxo ocupa a quinta praza, Ribeira sexta e Puebla a oitava. No apartado masculino, as victorias do fin de semana na Liga Galega de Treñeiras foron para Bueu, na cuarta bandeira a cidade de Narón, e San Bartolomeu, na oitava bandeira, e a do San Bartolomeu, Concello de Moaña, mentres que os equipos da comarca non melloraron o sexto posto. Nesa posición entrou Rianxo na competición disputada en Narón, na que Cabo da Cruz foi sétimo e Puebla un décimo. Na oitava bandeira, Illa do Samertolameu, a Vitoria quedou na casa e Cabo da Cruz conseguiu o sexto posto, seguida por a de Rianxo, en a que Puebla quedou décima. A clasificación xeral está dominada por Bueu, seguido por Samertolameu. Cabo da Cruz quedase no quinto posto, Rianxo no sétimo e Puebla no décimo. Onte tamén se disputou en Augas Malata a bandeira de treiñas de Putación da Coruña, Un total de 10 clubs con 14 equipos, 8 masculinos e 6 femininos, competiron nesta proba que se elevou nas dúas categorías Cabo da Cruz.